Saúdos e benvidos ao resumo do trofeo Concello de Santiago, a terceira xornada puntuable da Copa Galicia de Ciclocross 2016. O certame coordinado pola Federación Galega de Ciclismo chegaba á capital de Galicia e no circuito carón do Estadio de San Lázaro. A carreira de promoción era o aperitivo a un intenso programa de competición. Dato espectacular de participación na cita organizada polo Clube Ciclista Compostelano. 294 corredores inscritos, todo un récord de asistencia. Corte de cinta por parte de Ezequiel Mosquera e dos técnicos da Federación Galega de Ciclismo, Xosé Anxo Vidal e Guillermo Sande. Poñíanse en marcha os cadetes e despois desta explosiva arrancada tocáballe os Máster 40, a categoría que nesta temporada máis participantes está reunindo. O líder do ranking cadete, Carlos Canal, destacábase dende o principio e o ritmo do corredor do Maceda intentaban seguilo Borja Lorenzo da Fundación Óscar Pereiro e Roy López do Compostelano. Nesta primeira quenda tamén entraban en liza os Máster 50-60, unha categoría na que Javier de la Fuente do Betanzos loce o mallot de primeiro na xeral. En este técnico circuito de San Lázaro tamén comezaban a rodar as rapazas cadetes, con Noela Sá do Maceda vestida de líder. O seu compañeiro de equipo, Carlos Canal, seguía aumentando a súa diferencia entre os rapaces cadetes, con Borja Lorenzo perseguindo en solitario. Canal buscaba prolongar o seu pleno de vitorias nesta Copa Galicia despois de impoñerse nas dúas primeiras xornadas en Narón e en Ferrol. Por detrás do Ourensán temos a Borja Lorenzo superando con destreza unha das ramplas do circuito compostelán. Antía Martínez asumía a cabeza de carreira nas rapazas cadetes, a gañadora en Ferrol ocupaba a segunda posición na xeral, xusto por detrás de Noela Sá, que aquí a temos correndo a pé para non perder de vista a roda da súa compañeira de equipo, pero Martínez ia cada vez a máis e poñía terra de por medio respecto a Sá, esta corredora de primeiro ano coa que imos subir as escaleiras. Un duelo entre dúas representantes da estructura de Maceda que se ia decantando para Martínez. Antía Martínez que tamén buscaba a vitoria para facerse coa camisola de líder da Copa Galicia. O mallot que non ia cambiar de propietario era o dos Máster 50-60, con Javier de la Fuente dirixíndose cara ao seu terceiro triunfo desta campaña no calendario autonómico. Nesta primeira quenda, o desenlace máis axustado foi o dos Máster 40, protagonizado por Manuel Armada da Asociación Galega de Ciclistas e Guillermo Álvarez do Fornelos. Tiñan vantaxe suficiente para xogarse a carreira entre os dous, e aquí os temos igualados nesta rampla. Álvarez tirando do dúo con Armada, soldado a súa roda. O corredor do Fornelos e o da Asociación Galega de Ciclistas deixaran por detrás ao líder Máster 40, o portugués Antonio Sousa. Problemas para máis dun participante cando as primeiras 4 carreiras estaban a piques de rematar. O man a man entre Armada e Álvarez ia resolverse sen que o do Fornelos presentara oposición na liña de meta. Nos Máster 50, Javier de la Fuente ia a camiño da chegada con 40 segundos de marxe sobre o segundo clasificado, Manuel Gómez. Unha vantaxe similar, Carlos Canal afrontaba os últimos metros e selaba o seu terceiro triunfo da temporada, nesta ocasión por diante de Borja Lorenzo e Mario Fernández, mentres que nas rapazas cadetes tamén se ia impoñer o Maceda con Antía Martínez. A
continuación comenzaba o segundo turno. Aquí temos os Master 30 rodando o Carón de San Lázaro, onde tamén comparecían as participantes na proba raíña femenina, con Irene Trabazo e Isabel Castro compartindo a camisola de primeiras clasificadas. A marinense Trabazo superaba este pequeno muro no que se retorcía vencedora da Copa Galicia 2015 Sandra Moral do Cidade de Lugo. Optaba por botar pé a terra Isabel Castro do Fornelos, vestida de líder como Andrés Calvete en Master 30. O ciclista do Cambre Reynol Caeiro saía por todas, portando o mallot da Copa Galicia. A capital galega facía o seu debut no calendario autonómico de Sire Duarte. A do Fornelos saiu con forza e situouse por diante de Irene Trabazo, xestionando este xiro de Sire Duarte, filla de Isabel Castro, e que non esperou nin pola súa nai nin pola outra colíder, por Trabazo. Tampouco ninguén mantiña o ritmo de Andrés Calvete, cabeza de carreira nos Master 30. O gañador en Ferrol abría oco respecto ao seu compañeiro de equipo Luciano Carretero. Coas cores do Fornelos do Monte, Desiré Duarte amosaba a súa habilidade sobre a bicicleta de ciclocross un par de semanas despois de terse proclamado campeoa de España de enduro. A caza da Pontarea continuaba Trabazo, do Meruel Cántabro, dúas sub-23, loitando pola vitoria. Collendo algo de oxíxeno despois do seu endiañado ritmo inicial, Andrés Calvete, primeiro clasificado en Master 30, e a continuación Luciano Carretero, que era alcanzado polo portugués Rubén Núñez. Calvete superaba esta subida e Carretero tamén a pasaba sen botar pé a terra, pero si o luso do Vila do Conde Núñez. Noutra zona na que tamén hai que poñerse de pé temos a Desiré Duarte, manexando unha referencia preto do medio minuto sobre Irene Trabazo. A carreira raíña femenina era cousa destas dúas sub-23. Voluntariado Fornelos, Desiré Duarte, e a marinense do Meruel, Irene Trabazo, que nesta rampla víase obrigada a baixarse da bicicleta. Idéntica situación aquí a vivir Sandra Moral, a do Cidade de Lugo, que ocupaba a terceira posición. Estaba todo en un pano na competición femenina, coas 4 primeiras movéndose en menos de 40 segundos. Desiré Duarte mantíñase firme na primeira praza, pero ao tratarse a súa primeira toma de contacto ao calendario autonómico era unha incógnita saber como ia respostar nas últimas voltas. Moi preto dela seguía Trabazo en segunda posición. En a carreira junior femenina, Sara Trigo do Cidade de Lugo dominaba vestida de líder, o igual que Andrés Calvete, o primeiro clasificado Master 30, non podía permitirse ningún erro, porque por detrás del viña de menos a máis o portugués Rubén Núñez con moita forza. Aquí vemos o luso, que tiña menos de 20 segundos a Calvete. Caída para Irene Trabazo, que se despedía definitivamente das súas opcións de vitoria. As 3 carreiras estaban na súa fase decisiva. Última volta e nos Master 30, Andrés Calvete, que erguía os brazos, gañando con 14 segundos de vantaxe sobre o luso Núñez. Menos presionada Sara Trigo nas junior, ao redor do minuto era a diferencia que tiña sobre Marta Vila do Fornelos. En a liña de meta así celebraba Sara Trigo triunfo, e deste outro xeito facía o Desiré Duarte na proba Elite Sub-23. A do Fornelos non podía arrancar de mellor forma o seu calendario autonómico. 28 segundos despois chegaba Irene Trabazo, nova líder en solitario da xeral. Bandeirazo inicial para a categoría raíña masculina. Os Elite Sub-23 loitaban por coller posicións no comezo dunha carreira que ia estar chea de alternativas. Samuel González do Salvaterra encabezaba o cuarteto que ia acaparar toda a atención. O seu compañeiro de equipo, el líder da Copa, Mauro González, Darío Otero do Compostelano e Adrián Valverde íanse por diante e evitaban a caída de Romansa nesa zona de obstáculos. Mauro González defendía o mallot de primeiro clasificado e a súa condición de invicto, pero un problema mecánico ia supor un serio revés para o ciclista do Salvaterra. Con el contactaba Adrián Valverde e ao fronte da proba Darío Otero e Samuel González non esperaban por ninguén. Diferencias mínimas entre as dúas parellas e o anfitrión Otero, que ya tan ao límite que ata perdía por un momento o control da súa bicicleta. Non especulaba nin un só instante o ciclista do Compostelano, coñecedor como ninguén do circuito de San Lázaro. Sen despegarse da súa roda aguantaba Samuel González,
co seu compañeiro de equipo Mauro González asumindo o peso da persecución neste treito, intentando reducir diferencias coa cabeza de carreira. Nas zonas máis reviradas había contacto visual entre as dúas parellas. A estrategia de Otero non ofrecía dúbidas. O do compostelano corría en casa e estaba mentalizado para inaugurar a súa conta de victorias na categoría elite. Non recibía Otero ningunha axuda de Samuel González, que nesta carreira facía o seu estreo da temporada. Obstáculos para Otero e para Samuel González, e a eles ia unirse máis tarde Adrián Valverde, o gañador da Copa Galicia 2015. Aproveitábase dos atrancos da parella de cabeza nesta subida para contactar con Otero e con Samuel. Quedábase en solitario perseguindo o líder Mauro González, acusando o problema mecánico que sufriu ao principio da carreira. Comandaba Otero, que ia topar a colaboración de Valverde. O bayonés non tivera boas pernas nas dúas primeiras citas da temporada, pero en Santiago recuperou a súa mellor versión. O dos Rías Baixas decidía dar un paso adiante e pasaba a marcar o ritmo. Xunto aos Elite Sub-23 tamén estaban competindo os junior, coa camisola de líder Pablo Álvarez do Cambre, ocupando a primeira posición nunha carreira tan axustada como a dos maiores. Guillermo García, Jorge Suárez acompañaban a Pablo Álvarez. Regresamos aos Elite Sub-23 con Valverde, Otero e Samuel González. A marcha que impoñía o dos Rías Baixas era exixente para os seus compañeiros, pero Otero quería entrar en cabeza nas zonas máis técnicas para impoñer o seu coñecemento ao circuito. O do compostelano tentaba evitar unha chegada ao sprint e insistía nas súas aceleracións. Unha marcha que pouco a pouco ia facer mella en Valverde e en González. Otero collía uns metros de vantaxe e non chegaba a romper a unidade deste trío cabeceiro na proba Elite Sub-23, mentres que nos juniors Pablo Álvarez estaba xogando esa vitoria con Jorge Suárez, que marchaba só uns segundos por detrás, aínda que o do Cambre atopou unha boa roda no Sub-23. Román Sá, antes de chegar á liña de meta, ia ser adiantado por Suárez, que acababa o seu primeiro triunfo desta temporada. Victoria do junior da cidade de Lugo. Só restaba por decidirse a carreira raíña masculina, e o momento clave estivo aquí. Darío Otero ataca na zona máis revirada e Valverde non pode seguilo. Antes ceder a Samuel González e o seu compañeiro Mauro asaltaba a terceira posición. Última volta para Darío Otero, recibindo apoio dos afeccionados que lle deron un plus de enerxía para lograr o seu triunfo soñado. O do compostelano aumentaba a súa vantaxe, atacase 30 segundos con Valverde, e a máis dun minuto quedaba o terceiro, Mauro González. Era máxima a expectación na liña de meta para recibir o corredor local, e Darío Otero presentábase eufórico, acadando a súa primeira vitoria no campo elite cun tempo de 54 minutos e 57 segundos. Segundo posto para Valverde a 29 segundos. O podio ia completalo o líder da Copa Galicia, Mauro González, e a cuarta posición foi para Samuel González, primeiro Sub-23. Otero sorría cos seus rivais nun día inesquecible para el. Pois na zona un pouco máis técnica aproveitei para abrirlle aí un hueco de uns segundiños a Adrián, e despois a nada, entre o ánimo do público, que eu estou moi agradecido por todos os ánimos que nos deron, bueno, o tema de correr a casa, que é algo alucinante, pois tuve unha forza para poder ainda sacar un segundiño ao final de carreira. Ya fui controlando así un poco porque tampoco tengo mucho gas como para ir siempre a tope, y controlando la carrera para poder ganarla y al final quedar como quedó. Estamos no podio dese trofeo Concello de Santiago con Javier de la Fuente, vencedor Máster 50, Manuel Armada en Máster 40, a Andrés Calvete do Cambre, que se impuxo en Máster 30, en cadetes féminas, victoria de Antía Martínez, o seu compañero de equipo Carlos Canal venceu en cadete masculino, Sara Trigo en junior feminino, junior masculino a victoria de Jorge Suárez, en la categoría Sub-23 Samuel González, na Elite Sub-23 feminina ao triunfo de Desireu Duarte e co seu fillo Darío Otero o gañador Elite Sub-23 masculino.
Coa imaxe de todos os líderes, poñemos punto final a este resumo. Moitas gracias pola súa atención. Ata a vindeira xornada da Copa Galicia.